presentar unha obra chamada A nada das musarañas. Esperamos que vos guste. Esta nena baixiña con pecas na cara e gafas é Ana. Ana, a das musarañas. Chaman así porque no cole sempre está distraída pensando en príncipes, fadas, lámparas maravillosas. No cole rindera porque cando a profe lle pregunta nunca se entera de nada. Mira o que sucede cando a profe lle pregunta. Ana, dinos cales son as partes máis importantes da flor? Ana, dinos cales son as partes máis importantes da flor? Ana! Que pasa? Asustastesme. Que te asustemos? Inda por riba, é o colmo. Levamos un bo rato esperando a que nos expliques as partes da flor. E Ana, como non, pensando nas musarañas. Isto que presenciastedes ocorre moi a miúdo na vida de Ana. Claro, como sempre está distraída, nunca sabe que responder. E sempre ten que escoitar Ana das musarañas, Ana das musarañas. Ana, por favor, acercas máis sobre. Ana, acercas máis sobre que teñas máis ocupadas. Ana! Sí, mamá, que queres? Asustastesme. Que quero? Eres incorregible, sempre pensando nas musarañas. Vai ao teu cuarto, estás castigada. Pero, mamá... Ana, non quero peros, ao teu cuarto. Por desgraza, esta escena é moi habitual na vida de Ana. Que desgraciadas son. Sempre teño problemas. Uns enfadanse comigo, outros rinse de min. Que podo facer? Que podo facer? Vamos, deixa chorar. Non podo, estou moi triste, pero... Quen fala? Quen fala? Son eu, estou aquí. Oh, parece de verdade. Estaréis soñando outra vez. Non, vale, non. Esta vez non estás soñando. Son chis que viene que cabezan nas caras. Que va? Ti queres tomar un pelo. Seguro que te estás a rir de mí. Estás moi equivocada, pequena. Falo en serio. O meu rei envioume a visitarte ao país das musarañas. Sabe, ali as casas son de chocolate. Os tobogáns son de caramelo. Os bancos dos parques son de turrón. Os árboles en vez de chuches, os árboles en vez de follas teñen chuches. Imagínalo. Gustaríache estar ali? Claro, a quen non? Pues veña, faise tarde. Tris, tras, tris, tras, tris, tras. Xacas están no país das musarañas. Bos días, Ana. Estaba esperando por ti. Estás no país. Dende logo, majestade. É fabuloso. Teño unha sorpresa para ti. Organicei un baile na túa hora. Oh, moitísimas grazas, majestade. O baile está a punto de comenzar. Están Brancaneves, Superman, Flash, Superwoman, Batman, a Cereiña, Casper e Harry Potter. Que feliz son. Isto é maravilloso. Este é un nuevo vasallo. Con esta chave e estas palabras mágicas poderás entrar neste país sempre que desees. Moitísimas grazas, majestade. Son as 8:30.
A cea está preparada. Venga, Ana, vamos, Ana, despierta, sopa está a enfriar. Vaya, qué rabia, todo fue un sueño. Alí, ao redor do seu pescozo, tiña a chave colgada. Todo ocurrira de verdade. Este será o gran segredo